Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O aproveitamento de subprodutos da industria vitivinícola e a xestión sostible dos solos nos viñedos centraron esta semana unha xornada impulsada pola Mancomunidade do Salnés en Ribadumia. Dende a Mancomunidade somos socios dun proxecto europeo, fondos Interreg Sudoe, o cabeza de fila o CSIC en Santiago de Compostela, e o que estamos é un pouco facendo de ponte entre os coñecementos que se están levando a cabo nas universidades en centros tecnolóxicos, estar de ponte coas bodegas e os produtores no sector vitivinícola da comarca. Financiado con fondos europeos, o proxecto Soil and Wine Residues busca implementar en 3 rexións vitivinícolas de Europa medidas pro fomento da sostibilidade no sector. O Salnés, xunto co sur de Portugal e Francia, é unha desas zonas seleccionadas. O que tentamos é favorecer o desenvolvemento de diferentes rexións, tanto de Portugal, España e do sur de Francia, e que intentase buscar iniciativas, como por exemplo neste caso o sector vitivinícola, que é un sector moi forte nesta rexión, pois inténtase impulsalo e favorecer que sexa unha actividade máis sostenible durante o tempo, debido a diferentes problemas que existen hoxe por hoxe no sector vitivinícola, como pode ser o uso grande que existe de agroquímicos sintéticos ou o manexo quizás nalgúnhas rexións pouco axeitado do suelo, pois está conducindo a unha serie de problemas. Entón, con este tipo de proxectos un pouco intentamos buscar solucións a eses problemas. Con ese obxectivo, o estudo busca unha xestión máis respectuosa dos solos nos viñedos, así como aproveitamento dos distintos subprodutos que xera a industria, como o bagazo, o raspón e os restos da poda. Aqueles residuos que se xeneran nas adegas, residuos vegetais, neste caso, bagazo, raspón, aos restos da poda, pois que non somente se utilicen. Unha das súas utilidades, obviamente, pode ser o compostaxe, pero, aparte, tamén o que queremos é revalorizalos, extraer os compostos que poidan ter un valor engadido e utilizalos en distintas aplicacións, sobre todo en cosmética, farmacéutica, que sempre abre posibilidades de abrir novo tipo de bioindustrias dentro da propia rexión. Pero esta non sería a única posibilidade. No marco deste estudo traballase con outras alternativas para conseguir esta valorización dos residuos. Pode haber outras alternativas, como por exemplo temos o que comentaba un dos poñentes, Óscar Prado, que é un socio tecnolóxico que desenvolve a tecnoloxía de fermentación en estado sólido en colaboración coa Universidade Autónoma de Barcelona. Outras das alternativas podría ser a produción, por exemplo, de bioenerxía, é dicir, produción de biogás que logo nas propias instalacións se poida aproveitar
para diferentes usos ou incluso para comercializar no propio sector eléctrico. Nas 3 zonas do estudo trátase dun aproveitamento incipiente. Precisamente o estudo busca levar á práctica as súas investigacións para a súa expansión. Son iniciativas ou estudos que xa levan moito tempo traballándose diferentes grupos de investigación, concretamente os que están participando dentro do proxecto Soil and Wine Residues, que xa teñen as tecnoloxías desenvolvidas, pero claro, unha vez que tes a tecnoloxía desenvolvida, terá que probar in situ na zona. En este caso, bueno, seleccionamos o Val do Salnés por as súas condicións edafoclimáticas, é dicir, ten un clima moi peculiar, ten un solo moi peculiar, que é totalmente diferente o da rexión francesa ou da rexión do sur de Portugal, e creemos que é unha zona que pode ser un faro para que outras zonas similares atomen como modelo unha vez que probemos estas tecnoloxías ou esta forma de aproveitamento dos residuos. Creemos que pode ser moi beneficioso tanto para esta zona como para outras. O proxecto comezou en xuño do ano pasado e permanecerá activo ata mediados do 2028. Os seus responsables confían en que para ese momento xa conten con propostas máis respectuosas co medio ambiente e comercializables pro sector vitivinícola xeral. A tecnoloxía que estamos desenvolvendo, a de fermentación en estado sólido, nosotros podemos obter unha emenda que é unha especie de compost, pero avanzado, no cual xa ten incorporado, por exemplo, no propio compost que desenvolvemos xa ten o biopesticida incorporado, co cal ti estás, por exemplo, fabricando na túa propia parcela, na túa propia explotación, un compost que xa ten un biopesticida que logo ti xa non vas ter que ir ao mercado a compralo e aplicalo. Podemos facer que, ademais, é un biopesticida obtido de forma natural, co cal é moito máis medioambientalmente máis favorable utilizar este tipo de compostos que non un agroquímico sintético que é totalmente alleo a cuestión medioambiental que existe nese lugar. A idea é desenvolver uns fermentadores en estado sólido que unha vez que termine o proxecto estén dispoñibles xa para ser comercializados. Entonces, creemos que a mediados do 2028 quizás xa poderíamos ter un sistema comercializable para que calquera viticultor na súa propia explotación poida facer uso dos mesmos. Esta xornada celebrada no Auditorio de Ribadumia está impulsada pola Mancomunidade do Salnés, xa que o organismo forma parte do proxecto europeo Interreg Sudoe. Buscan novas oportunidades pro sector.
Primeiramente un pouco que sepan como deben tratar o solo, porque o solo ca intensidade da produción vitivinícola sufre unha degradación moi importante e ademais todos os restos que se producen no sector vitivinícola teñen que pasar por un proceso. É importante que ese proceso dé un valor añadido, que non sea pois un custo para o sector. Ademais o uso de fitosanitarios, pois bueno, é unha zona moi sensible a todo eso porque as plantacións están moi preto das casas, entón, bueno, estamos aí un pouco impulsando por unha parte a xestión do residuo e por outra a valorización dese residuo. E botan man dunha boa práctica que a Mancomunidade ten implantada dende hai anos, a xestión dos residuos orgánicos domésticos que se pode agora extrapolar ao sector do viño. É transformar unha economía lineal nunha economía circular. A economía circular é unha ventaxa porque o que antes era un problema, que era un residuo, que é un problema que teño que invertir para desfacerme del, se acaba convertindo en un recurso. Iso o que xenera é beneficios en todos lados. Hai que estudialo ben, ver como se fai, ver como facelo de forma eficiente, que bueno, pero sí que a idea é esa, transformar o que era un problema nun recurso. Dende o 2021 a Mancomunidade está a impulsar a compostaxe con opcións comunitarias no caso das vivendas en finca ou das zonas máis urbanas ou individuais. De feito, o número de casas con composteiro pasou de ser dun 3% no inicio do proxecto a máis dun 30% na actualidade. Esta forma de tratamento da materia orgánica pensamos que pode ser moi útil na viticultura porque cos coñecementos actuais sabe como xestionalo de forma que sexa moi seguro e pode axudar a evitar moitos temas de enfermidades na madeira e demais. Entonces, bueno, habería que estudialo, como implementalo, xa se está facendo algunhas experiencias e demais, pero bueno, por iso estamos no proxecto este. A xornada desta semana, ademais de público en xeral, estaban chamados profesionais do sector que tiveron ocasión de participar nunha enquisa. A información incorporarase agora a investigación para seguir avanzando no estudo. Esta é un pouco para saber un pouco tamén o que está pasando nas adegas, que eles mesmos nos digan cales son as súas problemáticas, que inconvenientes ven nos novos procesos, e saber, bueno, un pouco tamén como están os solos. Se fixeron unhas catas de terra en diferentes fincas, con iso estánse analizando en laboratorios para saber que tipo de tratamento se lles pode dar. Un pouco sabendo o que eles necesitan, vaise poñer en práctica despois nun dos laboratorios, o Ecolab e o Terravitis, que a partir de aí, que nos saquemos as conclusións, xa difundiremos un pouco cales son, bueno, os novos proxectos, un pouco levar a ciencia ao pé da casa, bueno, que se vaya traballando en conxunto. O labor da Mancomunidade, a transferencia, bueno, que o sector público-privado que este en continuo sinerxia e tirando para o mesmo lado, claro. Ahora vamos a pasar un cuestionario un pouco para que saber cal é a noción que eles teñen, as súas preocupacións, o que ven que pode ser máis interesante para o sector, e a raíz de eso, máis sabendo como está o que é o sector realmente, vanse sacar uns informes que trasladaremos despois. O informe van no elaborar a Universidade de Santiago de Compostela, que redactou a encosta, a enquisa. E, bueno, un pouco eso, un pouco de desenvolvemento. O sector vitivinícola é moi importante no Salnés, desde a Mancomunidade traballamos un pouquiño para que se haxa outro tipo de desenvolvemento. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.
A Deputación de Pontevedra, a través dun novo aviso fitosanitario do persoal técnico da Estación Fitopatolóxica do Areiro, informa da maduración temperada ao esporadomildio da vide, recolléndose incluso algúns esporanxios no captador situado na estación, e diferentes modelos matemáticos confirmaron que este proceso se iniciou nas distintas comarcas da provincia xa a principios da semana pasada. Aínda que as plantas non comezaron a agromar e, polo tanto, non existe risco inmediato para as cepas, cunha maduración tan temperado patóxeno é recomendable manter unha especial vixilancia no momento da agromada, sobre todo se as condicións climatolóxicas continúan inestables, con alternancia de chuvias e temperaturas suaves que poidan favorecer as infeccións primarias. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, asistiu a unha masterclass de cociña no Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza, enmarcada dentro do novo plan piloto de formación que está a desenvolver a Consellería en escolas de hostalaría en colaboración co Grupo 9, co fin de promover e fomentar o uso de produtos agroalimentarios de calidade diferenciada neste sector. Trátase dunha iniciativa que se está desenvolvendo en 4 centros formativos, un por cada provincia. A primeira xornada tivo lugar en Vilamarín, en Ourense. As próximas sesións serán a vindeira semana, os días 3 e 5 de marzo, no Centro de Compostela e no IES de Foz, respectivamente. Ademais das demostracións de cociña impartidas por profesionais desta agrupación gastronómica, o programa inclúe espazos de diálogo abertos entre os cociñeiros do Grupo 9 e o alumnado, que se complementarán con encontros con produtores amparados baixo indicativos de calidade. En relación coa colaboración con cociñeiros de renome, a conselleira agradeceu a participación nesta xornada de Iván Domínguez e Yayo da Porta. O show cooking artellase ao redor de 3 receitas nas que se empregan de xeito exclusivo produtos galegos de calidade diferenciada. Neste sentido, Gómez asegurou que se trata dunha oportunidade única para dar a coñecer estes produtos entre os futuros profesionais da hostalería, o tempo que se impulsa a economía e se enxalza o bo facer dos produtores. Por outra banda, nos espazos de diálogos os estudantes poderán formular as súas dúbidas e inquedanzas sobre a realidade actual da profesión, as condicións do sector e as distintas opcións laborais existentes na hostalería. O obxectivo, sinalou a conselleira, é fomentar un intercambio directo entre profesionais en activo coas futuras xeracións. A maiores, os encontros cos produtores certificados permitiránlle ao alumnado o coñecemento en primeira persoa, noción sobre a orixe dos alimentos, os procesos produtivos desenvolvidos, a trazabilidade e o valor engadido. Seguindo esta liña, Gómez destacou a amplitude e versatilidade da nosa gastronomía, que conta con ata 36 indicacións xeográficas protexidas e denominacións de orixe, o que converte a Galicia na terceira comunidade autónoma con máis selos deste tipo, os que hai que engadirlle os distintivos de agricultura ecolóxica e artesanía alimentaria. No marco da súa estrategia de proxección internacional, tanto da feira como do viño galego, Castes, a feira nada en Vilagarcía, estivo presente na quinta edición da Sloan Wine Fair, celebrada do 22 ao 24 de febreiro en Bolonia, en Italia, e considerada como punto de encontro de referencia en Europa para produtores profesionais e activistas comprometidos coa viticultura sostible. A participación de Castes na feira materializouse na presenza de 6 stands nos que estiveron representados unha destacada selección de viños e produtores galegos, moitos deles premiados nos galardóns que anualmente entrega Castes. En concreto, as bodegas presentes en Bolonia foron Palacio de Fefiñanes, Bodega Satis, Adega do Ricón, Constantina Sotelo, Adega de Bimbio, Adega Coleiro, Quinta da Muradella, Iria Otero, Adega o Cabalín, Misión Terrasilis, Adega a Basolleira, Nanclares, Ciprieto e Pablo Soldavini. Ademais de polo seu compromiso coa
viticultura sostible e coa concepción do viño como motor de inclusión, dignidade e rexeneración local. A presenza de Castes na Sloan Wine Fair de Bolonia está tamén propiciada polo feito de que José Dieste é membro e representante de Slow Food e Slow Wine en España. A presenza de Castes nesta cita fortalece a imaxe internacional de Galicia como zona vitivinícola de renome, á vez que fomenta as sinerxías e a internacionalización da Feira Vilagarcía, consolidando a súa posición no escenario global do viño. De xeito paralelo á presenza de Castes na feira, o seu director José Dieste, acompañado polo presidente da Asociación Galega de Sumillores, Juanjo Figueroa, realizaron unha masterclass sobre viños galegos, á vez que participaron en charlas e catas celebradas nunha importante viñoteca de Bolonia, na que tiveron ocasión de presentar e representar a oferta e a riqueza vinícola de Galicia e poñer en valor as variedades, a diversidade de solos e o potencial do enoturismo galego. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.